expresións que saíron das partes dun coitelo. Como todas as ferramentas, ten un cabo que é por onde se agarra e ten unha lámina cunha parte afiada que se chama fío ou gume e unha parte romba que se chama cota ou contrafío. Daqui saiu a expresión ir a contrafío, que significa ir contra a corrente dominante ou contra a opinión máis habitual das persoas, non? Do gume saíron as expresións estar no gume, que significa estar en risco, en sentido figurado pode ser estar en risco económico ou cualquier outro tipo de risco. E tamén unha arma de dous gumes, que sería unha situación con vantaxes e desvantaxes ou unha acción que realizamos contra un rival que realmente pode ter consecuencias contra nós, pode nos prexudicar a nós.